Boas tardes, benvidas e benvidos a este enfrontamento de Primeira Galega Senior Femenina, no cal hoxe, sábado, enfrontase as nosas xabaríns contra Club Voleibol Bruxas, que reside en Ames. E nada, en breves comeza a loita desta xornada por buscar uns puntiños máis para o noso marcador. Tempo para dar as indicacións previas ao comezo do partido. Bruxas ven en cuadro de 7, as 6 xogadoras de campo, 2 receptoras, oposta colocadora e 2 centrais, máis a súa líbero número 14. E nada, as nosas, as locais, lucenses, sae Celia e Alba Torrón de centrais, como receptoras Lucía e Paula Rizos, oposta Yuli e Alba Otero como colocadora. E hoxe, tras a baixa da nosa líbero Natalia, entra Natalia, a outra Natalia máis xovenciña, que ten a oportunidade de dar un golpe na mesa e imporse un pouco máis. E nada, comeza o partido con saque de Alba, que vai directo a la recepción, saque que se traballou onte no adestramento, a zona de interferencia entre as dúas receptoras, entre 6 e 5, reconstruen as nosas, sale con Yule, unha bola alta, línea, moi ben, comezo do partido moi enchufado. 2-0 arriba as nosas e volta ao saque Alba. Turno ao saque para a nosa colocadora, combustible, seguro de vida. Lota, vaise largo. Terceiro saque, esta vez largo. Cambia o saque para as de Bruxas. Temos 3 ataques. Buscale salir. Ahora está Yuli por 4. Sale con Yule. Van reconstruir por 4. Toca un bloqueo. Moi ben axuda Yuli. Reconstruen as nosas, que ven, moi boa colocación. Boa finta ahora. Boa finta que cae no campo das de Bruxas. E Lucía fai o punto. A cal vai o saque. Indicación o primeiro, árbitro o segundo. Que foi dentro. Boa finta de Lucía. Estaba con pelota un pouco complicada, pegada a barriga. Vai salir por 3, no, por 1. Bola moi rápida. Remata sola. E cae xusto na esquina. Ben buscado pola parte de Bruxas. E troca o saque para elas. Saca a número 22 de Bruxas. Hoxe non temos marcador. Floating. Toca no bloqueo agora o remate. Alba. Pégalle Yuli. Defenden ben, reconstruen. Pinta. Chega a nosa líbero, sale con Yuli. Yuli a rede. Yuli deixa o balón na rede. E volve o saque para as de Bruxas. 3-3 no marcador. Saca en Floating a xogadora número 22. Novo. Moi boa refe. Sale polo medio. Non. Que pena. Alba que chega apurada ao balón. Fai dobles hacia atrás. Collendo a moi abaixo. Intentando pasar ese free.
Boa RC. Balón de fútbol sala que se nos cola no campo. E hai que repetir o punto. Volve a sacar a 22. Con 4-3 no marcador a favor de Bruxas. Saca flotando. Recibe Lucía. Sale con Rizos. Levantamos el bloqueo. Free que pasa Juli a 6. 3. Sale con 3. Nat que non chega. Natalia ahora a polo balón. Finta que se eleva a central número 20 de Bruxas. Tras unha free. Agora o saque. Contra a rede. 5-4 no marcador. O saque agora a nosa central. Indica Pino que saca 5, pero creo que non é indicación para o saque. Bon saque agora buscando a líbero. Salen por 3. Finta. Caeu. Que queda a rede botando. E o saque a central, a número 20 de Bruxas. Boa Rece. Toca apoiar. Sale con Juli, finta, pasa o balón e Juli que hunde o balón. Buscou ese hueco entre 6. Boa penalti. Boa finta. Enchufada a Juli. Saca flotado Juli, vai salir por central, a central que remata contra o bloqueo. Sube a Lucía. Volves. Juli que colle o balón. Natalia que non chega. Non chegou ese balón Nati. E volta o saque para as de Bruxas. Saca número 9. 7-5 no marcador a favor de Bruxas. Boa rece de Lucía, sale polo medio con Alba que fai unha finta. E rede de Bruxas. Rede agora de Bruxas. Acercámonos no marcador 7-6 a favor de Bruxas. Momento importante, hai que meter o saque. Saca Rizos, Loti. Bon saque agora de Rizos. Toca na libero ese saque e vai directamente fora. Empate no marcador. Saque que se vai fora buscando a esquina da línea desde onde saca. Turno saque para a xogadora número 12 visitante de Bruxas. Moi boa rece, perfecta. Central, outra finta de Alba. Quedoulle moi arriba o balón, conseguiu tocala. Tocou no bloqueo e caeulles o balón ás de Bruxas. Sigue o empate no marcador, 8-8, e o saque a propia Alba. Saque flotante, que pasa, non pasou o final. Juli que colle a finta, Alba coloca a Lucía, que a deixa na rede esta vez. 9-8 para Bruxas. Saca central número 8. Colle a Rizos, chega. Nati a líbero. Busca fondo. Vai a salir por 4. Así é. Pena. Blockout.
8-10 no marcador e sigue sacando a central de Bruxas a número 8. Saque que agora busca a Lucía, Alba que a salva, unha man e cae Na noutro pelota campo. de Alba, que pasa o segundo toque co puño, cae na línea, oxígeno para nosas, E saca Alba, a nosa colocadora. Con saque agora buscando 6, positiva, sale Lefe. central, finta. Dentro, pita o árbitro. O local cambia o saque para as de Bruxas. 11-9, 2 arriba as visitantes. Turno ao saque para Bruxas, vaise fora, vaise larga. Turno ao saque para Lucía, xogadora número 10. O saque, doble positiva, sale por un. Toca no bloqueo, Alba que levanta o balón, Defende, Juli que que va coloca. de Juli. Finta, sale por un. Finta que colle Nati, que pasou polo medio do bloqueo. Juli ahora que busca 6, a líbero que ten que colocar. Alba que levanta o balón, toca lle colocar a Nati a líbero. Que ten a oportunidade de pegar moi fuerte. Pégalle deste pipe. Zaguera. Juli que lle zumba, a líbero que chega. Que ben, están hoxe reconstruindo as nosas. E boa finta agora de Celia, rozando a rede, pero ao final conseguiu que pasara caendo no chan. Empate no marcador, 11-11 e o saque Lucía. Saca Lu, Con saque, que pasa a pasa? primeira. Hai que apoiar, sale os rizos. Tocan o bloqueo, reconstruen. Central. Corta atrás. Bloqueo. Outro bloqueo que toca. Sí, non se quede mirando. Non se entenderon agora atrás, Lucía e Nati. Unha pena, pero bueno, estamos aí. 11-12, arriba Bruxas. Saca a xogadora número 22. Coa Rece. Chega Alba unha man, Celia que busca fondo, pero pásase. Pásase polo fondo, buscando a esquina que non conseguiu atopar. Larga, un pouco cortada. Agora consiguen levantar o balón. Ese balón que consigue pasar, pegado á rede. Toca no bloqueo de Rizos e consigue o punto para Xabarins. Saca Celia, saca central, 13-12 abaixo Xabarins. Saque, buscando o medio, penalti de Juli que consiguen levantar. Non se entenderon e o balón caeulles. Chocáronse a líbero e a receptora e caeulles o balón o non dar pasado free. 13-13 no marcador. Bon saque de Celia. Que boa defensa. Gran defensa. Toca o balón de Juli no bloqueo. Reconstruen por un, de novo. Boa defensa de Alba ahora, que a pilla. Colocación. Olla finta e caeulles. Saltou con unha man. Unha pena. De momento seguimos moi enchufadas, sen apenas error, que é o que nos está dando a vida. Boa Rece de Nat.
Boa finta agora. Finta de Juli. Outra finta máis. Que levantan as nosas. Que pena. Ese é o que nos mata. É unha free fácil que queremos buscar Sí. esa actitude para xogar pegadas á rede, pero mala rede. Igual, se non salimos neste punto é un momento para pedir un tempo morto, marca Alma. Tempo morto. Pois sí, pide o tempo. 3 abaixo no marcador Xabaríns. Pide tempo morto Pino agora, a adestradora de Xabaríns. A ver se con este tempo morto consigue cortarlle o saque ás de Bruxas. Foise fora por moi pouco ese saque de Bruxas, pero ben visto. 6-14. Vemos moi ben este tempo morto. Saca Juli. Importante, creo, facer o saque. Vai pasada. E invade agora Alba. Alba Torrón que invade intentando tocar ese balón que parecía que se pasaba, pero sacou no ben a colocadora. Pitou invasión de Alba. Invasión clara. Bon saque agora da de Bruxas, no cal non se entenderon Lucía e Nati. E caeulles diante as dúas o balón. 18-14 no marcador a favor de Bruxas. Agora busca Rizos que ten moi boa reta. Alba sale por central e hunde o balón no chan. Gran remate de Alba Torrón. O bloqueo non chegou. Turno seco para Rizos. Pode ser determinante para igualar o marcador neste final de set. O saque. Sale Zavero. Moi bon remate da xogadora de Bruxas. Gran diagonal. A Carmen pode defender a nosa posta de Juli. Ben a rece de Lucía ahora. Sale Lu con diagonal. Por remate. A líbero que chegou moi apurada, non conseguiu que subira ese balón como debería. 19-16. 3 arriba as visitantes. Bon saque de Alba directamente ao chan. Saque directo de Alba. Dúas accións consecutivas por el equipo. Remate directo, saque directo. Turno outra vez para o saque. Outro bon Trepadora. saque. Finta. ...20-17 no marcador a favor de Bruxas. Saca central número 8.
Saque que vai dentro. Bloqueo de Alba a unha man. Bloqueo de Alba a unha man. Bloqueo galáctico pasando Xustiño para bloquear a unha man. Bueno, momento moi importante. Moi bo saque. Sale por 4, bola alta. Cinta. Toca a Alba. Buscada, que estaba adiantada a nosa. Que pena. O tocar na rede ese balón desviouse o xusto para que fora fora. Cambio. Entra Alba, sale Rizos. Juli que recibe ben, Alba coloca un pouquiño separado, pero Juli mete o balón ben no campo. Chegou a defensa en 6, Alba que pasa o balón co puño, reconstrúen as de Bruxas, buscan fondo e o balón cae. Non conseguiu chegar Alba, a cal acaba de entrar no campo, e 22-18. 22-18 a favor de Bruxas, hai que sair agora. Pide o tempo Pino antes do saque das de Bruxas. Os dous equipos despois da charla de Pino para ver se cortamos o saque das de Bruxas con 22-18 a favor delas, das visitantes. Saca número 7, sube ben o balón de Juli, a cal lle coloca Alba, bloqueo, defende ben Alba ese bloqueo, Free que pasa a Lucía e dentro ese balón caeulles no medio de 6 e 5, naide foi por el. E 22-19. O saque Lucía a número 10. Hai que buscar unha racha de saques. Con saque de Lucía que consiguen levantar, pasa un Free as de Bruxas. Balón malo de Juli que pasa a outro campo, pegan un penalti as de Bruxas. Recibe Nat, sale con Juli Alba, bon remate, pero ben defendido, busca fondo a número 9. E saque para as de Bruxas. Punto de set para Bruxas. Escapa sin outra vez. Boa RC de Nat, sale con Juli. Juli que consigue o blockout. Ainda é posible. E saca central, pero non vai sacar central. Vai entrar Lili. Entra Lili por Celia. A Junior que entra neste partido, saque 24-20, bon saque buscando fondo. Salen con un remate que consigue levantar Alba. Coloca ya Juli ese balón que busca diagonal corta, pero vai fora. 25-20, remata o primeiro set. 0-1 para os de Bruxas.
Comeza o segundo set. Primeiro punto do equipo visitante. 0-1 no marcador, sacando a número 7 de Bruxas. Punto directo agora de Bruxas. Este segundo set empeza mal para as nosas, 0-3 no marcador para Bruxas. Bon saque agora, boa rece tamén de Lucía, Alba que sale por central. As de Bruxas que buscan línea, Juli con unha man que non consigue levantar o balón. E outro punto máis para as de Bruxas, 0-4. Outro saque, pero esta vez dentro tamén este saque, 0-5. A ver se agora as nosas consiguen levantar este 0-5. Unha boa rece. Saca buscando línea outra vez, pero agora vaille fora ese saque. O saque Alba Otero, a nosa colocadora, que busca con un saque tenso. Agora defende ela o balón de Bruxas, remata Lucía, defende ben Bruxas. A número 9 rematou por diante da nosa líbero Nati e caeulle o balón diante. 1-6 a favor de Bruxas. Sacan as de Bruxas, mala rece neste caso de Nati, que vai directa contra a parede esa bola. Coloca el punto para as de Bruxas outra vez, 1-7 no marcador. Saca número 22. Deixa na rede esta vez o balón. Deixa na rede o balón directo no saque. E cambia o saque para as nosas. Saca número 10, Lucía. Saque tenso de Lucía, que lle dá nos brazos e na cara, líbero de Bruxas, e cae directamente o Xan. 3-7 no marcador para as de Bruxas, sigue no saque Lucía. Outro saque tenso que toca a rede, levanta a central o balón, coloca a líbero. Agora Rizos consigue levantar ese balón, Alba coloca, Juli que conseguiu meter o balón, pero reconstruen as de Bruxas con un free. Rizos que lle defenden o balón, toca no bloqueo, blockout. Las nosas. Sale por uno. Sale con Juli. Punto para as nosas. Invasión, toca línea, rematando Favero posta, visitante. Turno, saque para la central, Celia.
se vai contra a rede. Doble positiva. Catro 10, tempo morto. Favor delas, saque corto que consigue levantar a este Xabaríns, pero non consiguen pasalo. Pedían invasión as nosas, pero non lla concedeu o árbitro deste partido. Outro remate das nosas fora. 4-12 no marcador a favor de Bruxas. Racha negativa que nos leva para a tumba. Boa defensa agora da libre Alba Otero que non chega. Punto para as de Bruxas. Catro 13 no marcador, sigue sacando a de Bruxas, que deixa o saque na rede. Mala reza agora, pero que consigue levantar a colocadora. Sale ca número 9 e punto de Bruxas. 5-14. 9 abaixo. Ben pedida agora pola libre de Xabaríns. E Rizos que deixa o balón na rede outra vez máis. Parece que este set... para facer un cambio. Parece que este set viñeronse abaixo as nosas. E cambio, Alba por Lucía. 5-15 no marcador. Sigue sacando Bruxas. Boa rece, perfecta. E outro punto para Bruxas, cando agora as nosas non dan pasado o balón para outro campo. E doble cambio agora para Xabaríns. Sale Yuli, entra Lili. Sale Alba Otero, a colocadora, entra Maya. Lili poñerase a colocar neste set. E a de Bruxas que deixa o balón na rede. 6-16.
neste segundo set. O saque Rizos. Saque de Rizos que vai directamente fora. Sálese polo fondo. 6-17 no marcador. Saca central que toca no brazo da nosa líbero. O local, outro punto máis para as de Bruxas. 6-18. Pide tempo morto agora Pino. Volve sacar a central número 8 de Bruxas despois do tempo morto. Recibe Alba un bon balón que intenta colocar Lili, pero que non chegou. Salen polo centro. Punto de Bruxas. Outro saque que esta vez vai fora da central de Bruxas. E vai o saque Alba Torrón. 7-19 no marcador para as de Bruxas. Saca Alba Torrón. Rede agora de Bruxas. O local. Punto para Xabarins. Saque directo agora de Alba Torrón, que toca no brazo da receptora e vai directamente fora. 9-19 no marcador. Este saque agora queda na rede. Queda na rede e 9-20 no marcador para as de Bruxas. Boa reza agora de Alba, sale Lili por central, finta, levantan ben a finta, coloca líbero, pasa un free, chegan Alba e Nati, e a Malla que remata, consigue collela a líbero, e deixan na rede agora as de Bruxas. 10-20 no marcador. Cambio agora outra vez, desfai os cambios. Sale Alba Otero por Amaya e tamén entra Yuli por Lili. O saque Alba Torrón, a que acaba de entrar no campo. Bon saque de Alba buscando a esquina, dentro, no, fora. Fora, viu no fora o árbitro. Desde aquí pareceume dentro, pero ten mellor visibilidade o árbitro.
10-21 no marcador. Saca Bruxas. Arrece que pasa ao campo de Bruxas. Coloca líbero. Toca no bloqueo e cae no campo das nosas outra vez. 10-22. Seguirá sacando a número 22 de Bruxas. Saque tenso que recibe Rizos. Celia que lle coloca a Juli. Finta que pasan as de Bruxas. Alba que lle coloca a Juli outra vez. Pega o balón. Boa defensa agora. Volven reconstruir as nosas. Juli que lle pega. Toca no bloqueo. Boa reconstrucción agora. Outra vez con Juli. Juli buscando fondo. E a esquina. Bon balón agora de Juli, que a meteu na esquina do campo. (11-22 no marcador. E o saque Alba. A nosa número 32, que lle pega ao fondo, levanta ben o balón ao líbero. Finta, que consigue chegar a Alba Otero. Rizos que pasa, pero bloqueana. Era unha reconstrucción que non saliu, non conseguiron levantar o balón as nosas nesa reconstrucción, dándolle o balón contra o bloqueo. E saque para Bruxas, 11-23. Boa reza agora de Alba, coloca Alba Otero dentro. Pegoulle o balón xusto en riba da línea. E punto para as nosas. O saque Celia, central. 12-23 no marcador, a favor de Bruxas. Bon saque agora de Celia, que pasa o balón. Rizos que intenta finta as dúas mans, que non consigue. Boa defensa agora de Alba, non se entenderon, pero pasan un frío fondo que lle toca e dentro. Punto para Xabarins. 13-23 no marcador. Saca Celia outra vez. Calle a líbero que levanta o balón perfecto. Toca no bloqueo. Reconstruen moi ben as nosas. Rizos que busca diagonal corta, pero reconstruen ben tamén elas. Chegan a finta Rizos. E dentro o balón. Buscoulle outra vez a esquina Juli. E conseguiu o punto para Xabarins. 14-23. Sigue sacando Celia. Bon saque buscando fondo dentro. Foi dentro. Metou no dentro. 15-23. Punto para Xabarins. Directo agora de Celia, que seguirá sacando. Outro bon saque buscando fondo, que agora levantan as de Bruxas. Finta, que levanta ben Xabarins. Rizos que busca a finta tamén, pero xa estaba colocada a de Bruxas. Toca no bloqueo agora o remate de Bruxas. Alba que coloca a Juli. Juli que busca o medio da pista. Levantan moi ben as de Bruxas. Agora o remate delas, buscando 5 onde está a central. E caeu o balón tocándolle nas mans. 15-24 para Bruxas. Punto de set para Bruxas. Saque directo. E
e iremos ao terceiro set. 0-2 para Bruxas.